O Camiño Portugués da Costa cumpre 10 anos como ruta oficial e faino cun crecemento histórico. O presidente da Xunta destacou o seu papel clave no turismo e na economía de Galicia. O acto conmemorativo do 10º aniversario serviu para poñer en valor unha das rutas xacobeas que máis medrou na última década, pasando de apenas 2.600 peregrinos en 2016 a preto de 90.000 o pasado ano. Dende a súa oficialización, a Xunta investiu alrededor de 5 millóns de euros en melloras de infraestructuras e sinalización ao longo do percorrido. Temos por diante un futuro espectacular. É a mellor marca que ten Galicia, que ten Portugal en moitos sentidos, e unha maneira de colaborar, de cooperar, de deixar atrás diferencias pequenas frente ao que supón o camiño. E este Camiño Portugués pola costa é o mellor exemplo. Si en 10 anos se conseguiu todo o que se conseguiu, dubido que haxa ningún proxecto que tivera este crecemento espectacular, dicíase aquí, por sí solo, en parte, porque o camiño ten esa maxia. O presidente destacou tamén o carácter internacional desta ruta, polo que cada ano chegan milleiros de peregrinos procedentes doutros países. Aceleramos de 0 a 100 en moi poucos anos, e a progresión agora mesmo é espectacular, se sabemos facela con sentidiño. E conseguimos que veña cada vez máis xente de máis países, que veña durante todo o ano, que veña a disfrutar e que encontre todo tipo de ofertas, porque hai moitas demandas diferentes, efectivamente. Durante o acto tamén houbo palabras de agradecemento para as entidades e colectivos que impulsaron o desenvolvemento deste camiño. A labor institucional, o colaborar entre... Porque, ademais, son moitos concellos, e, polo tanto, hai diferentes cores políticas. E entender que o que nos une a todas as administracións é ese camiño, e que non debe haber outra cousa que espírito de colaboración, cero afán de protagonismo, porque, como se decía aquí, un peregrino pasa por moitos sitios. E o peregrino que sale desde Lisboa ou desde máis cerca en Portugal, despois, cando vai chegando aos sitios, vai tendo as experiencias que colleu, boas e malas. E, polo tanto, todos van a ser beneficiarios se tivo boas experiencias do que pasou e tamén o contrario. Por lo tanto, nos interesa a todos que as experiencias sexan boas dende o quilómetro cero que faga cada peregrino ata que chegue a Santiago de Compostela. O Camiño Portugués da Costa consolídase así como unha das grandes apostas turísticas de Galicia, con vistas xa postas no Xacobeo 2027.